Que tal? Moi boa noite. Os partidos da Boa Vila continúan ca campaña electoral. Nuns segundos ampliamos. Benvidos ao Pontevedras 10. Os candidatos á alcaldía de Pontevedra continúan achegando os seus programas electorais aos veciños. Unha das propostas do Partido Socialista é a creación de supermazás nos barrios situados máis aló do anel central da cidade. Unha idea que foi trasladada esta mañá por Tino Fernández aos veciños de Valdecorvos, do Castañal e de Loureiro Crespo. O que pretendemos é unha proposta xeral para todos os barrios, non? Entendemos que os barrios están sendo marxinados na xestión do goberno e a idea é facer unha proposta xeral e xenérica e que incluya todos os barrios e que permita que esa transformación que xa se deu no centro de Pontevedra se traslade a todos estes barrios periféricos que xa non son tan periféricos para que a calidade de vida sexa acorde coa que é no centro de Pontevedra. A agrupación municipal do PSOE está convencida de que a peonalización chegou ao seu límite e quere implantar un novo modelo de supermazás, un proxecto xa implantado en cidades como Vitoria ou Barcelona. Esta idea dos socialistas xurdiu tras varias conversas co colectivo ciclista Pedaladas. A creación desta primeira supermazá levaría aparellada a construción dunha praza pública na rúa Loureiro Crespo e dunha rotonda na avenida de Lugo. O obxectivo deste proxecto é promover unha mobilidade máis sostible na cidade, optimizando a calidade de vida dos residentes e favorecendo o transporte público colectivo. O tránsito de coches quedaría restringido e primaríase a mobilidade ciclista e peonil. Deste xeito, reduciríase os niveis de contaminación ambiental e gañaríase en ecoloxía e sostibilidade. Na visita do Partido Socialista ao barrio de Pontevedra Leste, o candidato á alcaldía valorou positivamente as últimas enquisas de cara ás eleccións municipais. De cumprirse, os socialistas pasarían de 3 concelleiros a 4. Tino Fernández mostrouse ilusionado e optimista e destacou que o seu partido é un dos que máis crece con respecto aos resultados do ano 2015, un feito que, segundo el, reflexa o apoio que están tendo na cidade. Evidentemente hai unha presencia máis importante do Partido Socialista porque creo que demostrou que cando goberna é capaz de cambiar as cousas e cambiarlas para ben e iso tense que notar, non? Outra cousa que despois, dependendo das cidades, ese efecto sea maior ou menor, pero nós creemos que esa utilidade de voto, ese voto que permite cambiar é un voto ao Partido Socialista, un Partido Socialista que ademais en Pontevedra que xa se demostrou que ten boa comunicación co goberno de Pedro Sánchez e un goberno que nos ten que axudar a recuperar Pontevedra, a abrir Pontevedra ao mar, a facer de Pontevedra unha cidade distinta e tendo unha interlocución como somos capaces de ter nós con Madrid será moito máis fácil acadar eses compromisos que nós queremos ter coa ciudadanía de Pontevedra. Cidadáns tamén saíu hoxe á rúa para chegar as súas propostas aos pontevedreses. No seu programa electoral, o candidato á alcaldía, Goyo Revenga, propón a creación dunha oficina pontevedresa de atención cidadá. O obxectivo desta idea é axilizar os trámites administrativos tanto dos veciños que viven no centro como dos que viven no rural. Unha oficina pontevedresa de atención cidadá en Monteporreiro e na Parda e outra móvil que percorra rural. Esa é unha das propostas do programa electoral de Cidadáns que ten como objetivo principal axilizar os trámites administrativos a todos os pontevedreses. Esta oficina va a tener una sede, queremos que tenga una sede real, física, pero también va a ser una oficina que funcione por vía telefónica y también por vía de internet, con una web. Un poco buscar esos 3 canales para acercar la administración al ciudadano. Una parte de esta oficina queremos hacerla itinerante, queremos que todos los vecinos del rural pontevedrés, de todas las parroquias, tengan la posibilidad de tener esta oficina, pero cerca de su casa. O candidato á alcaldía percorreu esta mañá o centro da cidade para achegar todas as súas propostas aos veciños. A acollida, de momento, está sendo moi positiva. La campaña municipal podemos tener una marca o un paraguas de partido, pero después creemos que es muy importante que la gente conozca a la persona que va a hacer la función en el ayuntamiento, ¿no? Entonces, bueno, estoy dándome a conocer, está siendo una experiencia enriquecedora, la verdad que no creía que me iba a encontrar tan cómodo y sobre todo agradecer a la ciudadanía el tema de que te reciben con los brazos abiertos. O transporte urbano, os servizos sociais e a actividade cultural e deportiva son algúns dos eixes da campaña electoral de Cidadáns. Unha campaña coa que Goyo Revenga está convencido de que o seu partido dará unha sorpresa nestas eleccións.
O Museo de Pontevedra presentou esta mañá un catálogo da mostra Carlos Maside en Combarro 1952, unha obra documental que recolle todas as pezas realizadas polo pintor durante a súa estadía na Vila Mariñeira. 313 obras están recollidas neste catálogo. Esta obra documental recolle todas as creacións que o pintor Carlos Maside realizou durante a súa estadía en Combarro, unha auténtica reliquia dispoñible dende hoxe no Museo de Pontevedra. A obra está organizada por as paisaxes de Combarro, as vistas xerais, os lugares e os espacios concretos de Combarro, as casas, as encrucilladas, as rúas, as fontes, seguindo a orden real, o recorrido físico-literal polos lugares e rúas de Combarro. Con este catálogo na man eu podo ir recorrendo Combarro del este cara ao oeste, claramente identificando cada un dos lugares, cada un dos espacios. Unha obra con un claro carácter didáctico que pretende achegar o traballo do pintor e a historia da Vila Mariñeira. Unha obra magníficamente editada que supón a primeira oportunidade de ter un volume tan grande de obra sintetizada e que con total seguridade se converterá para o futuro nun referente inexcusable para o estudio da obra de Carlos Maside. O deputado de Cultura mostrouse moi orgulloso de que o catálogo estea dispoñible ao mesmo tempo que a exposición de Carlos Maside no museo. Eu creo que é un traballo que a nova dirección do museo é un reto que ten que asumir e que eu creo que van dar resolto a cuestión de que os catálogos estean sempre sacando a exposición e estea comezada. O acto de presentación do catálogo serviu tamén para recordar a figura do pintor. En 1952, Carlos Maside era un represaliado político. En 1952 era un home enfermo, padecía unha enfermedade crónica, a diabetes. Era un home vulnerable, pero non era un home débil, porque tiña uns principios inquebrantables. Carlos Maside representou a perfección as xentes de Combarro durante o ano 1952. Por iso este catálogo permite comprender tamén ao artista e a súa trayectoria vital e artística. O Instituto Valle Inclán foi o lugar elixido para celebrar o programa da radio especial das Letras Galegas. Os alumnos do Centro de Ensino foron os protagonistas do programa dirixido pola súa xornalista Susana Pedreira. Da man da Concellería de Normalización Lingüística e con Antonio Fraguas como fío condutor, os estudantes da ESO colaboraron no programa e 5 deles tiveron a oportunidade de ler a biografía do autor. No acto tamén estivo presente o Concelleiro de Normalización Lingüística para facer un percorrido pola historia da lingua e tamén para responder ás preguntas dos alumnos. Alberto Ubiña destacou a importancia de seguir organizando e fomentando este tipo de actividades para chegar o galego a todos os públicos. O edil cree que se está facendo un gran traballo dende o Concello, pero está convencido de que aínda hai moito por conseguir. O programa rematou cunha copla interpretada polos alumnos de primeiro da ESO. 500 nenos competirán esta fin de semana no campeonato Mini BTT de Pollo. O evento é xa un referente no Concello e cada ano supera todas as expectativas e todos os datos de participación. Fomos medrando, en anos de 200 nenos, 200, 350, o ano pasado fóramos 415 nenos. O que estamos vendo é que xa levamos 4 carreiras disputadas, e hai por exemplo, a semana pasada había 420, nun sábado, a anterior hubo 406, tamén nun sábado. Entonces, ahora co festivo polo medio, e sendo un domingo, entendemos que vai haber máis inscritos. Na proba participarán deportistas dende os 4 anos ata os 13. Os nenos e nenas competirán xuntos a excepción dos infantís que dividiránse en proba femenina e masculina. O campeonato, que antes se celebraba no entorno de Lourido, trasladouse o ano pasado ao Monte Castrobe e a organización espera que o tempo acompañe para que os cativos poidan desfrutar do que máis lle gusta. O BTT é unha disciplina que cada vez gaña máis adeptos, incluso entre os máis pequenos, e iso demostrarase esta fin de semana. A cita é o domingo ás 11 horas e o Pollo Bike Club anima a todos os veciños a achegarse para gozar dunha xornada na que deporte e diversión irán da man. Ata aquí chegou o Pontevedras 10 deste mércores 15 de maio. De seguido continuamos cos debates electorais hoxe con Concello de Noia. Volvemos mañá con máis noticias. Que pasen unha boa noite.